Acabamos de ter un debate aquí no Parlamento Europeo sobre o dereito da cidadanía europea a unha renda básica. Bueno, a comisaria, cando introduciu o debate, felicitouse de que no Parlamento debatamos con frecuencia sobre estes temas, sobre a situación da pobreza e sobre medidas para salir da pobreza. Sin embargo, a nós o que nos preocupa é que xa está ben de tanto debate, que é necesario, efectivamente hai que debatir, pero que hai que pasar xa dunha vez das palabras aos feitos para garantizar que as persoas ao longo de toda a nosa vida vivamos con dignidade, tal e como dixo tamén a comisaria. Sin embargo, como normalmente pasa, as palabras dos comisarios e comisarias van por un lado e os feitos van por outro, non? Nós defendimos hoxe aquí neste debate a necesidade de establecer a renda básica universal como un elemento que permita que ningunha persoa caia na pobreza ou teña que vivir na pobreza e que ademais ningunha persoa teña que aceptar traballos precarios, cada vez máis precarios ou degradantes. En segundo lugar, e en paralelo a isto, é imprescindible manter os servicios públicos de calidade, gratuitos e universais para toda a poboación e que a toda a poboación chegue a calidade deses servicios, non? Porque estamos vendo tamén que non é o mismo vivir nunha cidade que vivir no medio rural en cuanto á calidade da prestación do mesmo servizo, non? Por outro lado, nós defendemos a necesidade de que haxa un reparto do traballo, a reducción da xornada laboral e tamén que haxa salarios dignos que permitan vivir con dignidade ao longo da nosa vida, non? Da nosa vida activa. Ao mesmo tempo, pensións dignas tamén que impidan que unha persona, cando deixa a vida laboral, entre na pobreza e estas pensións dignas teñen que estar garantidas polos orzamentos do Estado. Reivindicamos tamén a necesidade de precios remuneradores para as persoas que viven da actividade agraria, para os labregos e labregas. Son aspectos que nos parece fundamentales. E despois, outra cousa que nós planteamos é a necesidade de rematar ca brecha, ca fenda salarial entre homes e mulleres. E, ademais, recordamos a comisaria que a pobreza hoxe ten rostro de muller e ten rostro de persoas paradas, de nenos e nenas, de adolescentes e tamén de persoas xubiladas. Bueno, foi un debate interesante e, bueno, esperamos que, en definitiva, se pase das palabras aos feitos.